Naceu en Castañeda, Arzúa, como María Dolores Casanova González, pero Galicia e o mundo coñecérona como Ana Quiro, a galega que se reinventou 1000 veces, unha muller que loitou polos seus dereitos e que se atreveu a desafiar as normas establecidas. A música foi a súa porta a un mundo de liberdade, pero Ana tivo que conquistala. Dende as primeiras xiras en Barcelona, a diva absoluta da TVG, houbo moitos pasos. Éxitos asentados no traballo, máis de 30 discos, milleiros de concertos. A Quiro pisou cada aldea de Galicia e por iso, cando foi fichada pola nosa tele, xa era unha figura. Para presentar un programa na nosa televisión, na televisión de todos os galegos. Nestas imaxes exclusivas do noso programa vemos a gran estrela tras as cámaras, precisamente o día do seu último Tardes con Ana. Unha grabación inédita ata agora na TVG que amosa a unha profesional pendente de cada detalle, pero tamén inqueda ante o reto de dirixirse á súa audiencia por última vez, que non sería derradeira. Moi comprometida coa lingua, por exemplo, non? Co tema do galego. É que eu son tal cual, como me ves aquí, son na rúa, entón eu penso que esa xente sabe o agradecer. Pioneira en tantas cousas, non podía deixar de selo no último momento. Cando lle anunciaron que sufría cancro, decidiu comunicar ao seu público sen andar con panos quentes. Yo me uní mucho a ella cuando dijeron que tenía, que yo también lo tengo y la admiraba muchísimo por eso. O seu legado está presente de xeitos incribles. A intelixencia artificial resucitou a súa voz e participará nunha Eurovisión digital. Na mocidade escoitamos moita música en galego e tamén un pouco é grazas a ela. Ana Quiro segue viva.